como a nosa primeira convidada, a conselleira de Cultura, o sorriso do réximen, din, con todos vos, Ángela Bugallo. Boas noites, conselleira, grazas por estar con nós. Gracias por convidarme. Un placer, sente, por favor. Non sei que me dá falar cunha veciña prácticamente da aldea, non? Sí, prácticamente non, da aldea. Somos da aldea, non? Dali de Teo, conselleira, dicía o sorriso do réxime, non sei como lle senta que lle digan isto. Bueno, non me senta mal, me parece que ser unha persoa alegre non está mal e disfrutar do traballo que se fai tampouco é malo. Teranllo dito 1000 veces, ten uns ollos preciosos, gracias. conselleira. Doutora en Bioloxía, por que deixou de dar clase ou non lle acababa de encher o asunto da docencia? Sí que me gusta. E ademais me parece que dá a oportunidade de estar en contacto con xente nova e iso a mí é algo que me encanta, boto moito de menos. Din que agora os rapaces e as rapazas, aquí temos algúns e algunhas, son moi bravos, son moi bravas nos institutos, Pero eso está moi ben. ¿Sí? Eu creo que a xente ten que ser brava, ten que ter ese punto de rebeldía, ese punto de crítica, porque o que nos fai despois ademais ser moito mellores. Pero perdes un pouco ese respeto ao mestre, aquilo de que os nosos pais dicían, vostede delle o mestre, non? E agora é, mira que non lle toque, que temos un problema, non? Bueno, eu creo que hai que chegar a un punto de equilibrio, nin tanto nin tampouco, pero eu penso que eso tamén se gaña con moito bo rollo, con ser capaces de achegarse a eles e demostrarlle que, bueno, que te importan. Leva xa un tempiño no cargo, eu quería mostrarlle unhas imaxes da cultura circula, que ven de circular polo país. Empezou, se cadra non con demasiada xente, acabou enormemente ben, non? É un pouco un primeiro proxecto, é un pouco a idea desta consellería, pregunto. Sí, bueno, a verdade é que o que queríamos era, a través da cultura circula, primeiro, chegarnos a xente, non? Dicir, que a xente non tuvera que ir á cultura, senón que a cultura se chegara a ela. E logo facer unha mestura de un montón de manifestacións culturais distintas, é dicir, hai música, hai audiovisual, hai teatro, hai de todo. Entón a xente ten a oportunidade de ver circo, de ver calquera das cousas maravillosas que existen dentro da nosa cultura, e non só da cultura galega, sino que, como sabes, van xente de grupos galegos e ao mesmo tempo xente de grupos internacionais e dese intercambio, desa mistura, como aquí vamos a poder ver, tamén salen cousas fantásticas. E daqueles fastos do Xacobeo a este implicar a xente da cultura do país, podemos explicarlo así? Sí, pois podemos explicarlo así. Hai quen di, conselleira, que esta é a ovella Otero que leva con nos dous programas, non? Hai quen di que agora a cultura está nas mans dos titiriteiros. Que día eso? Pois que, porque non? É dicir, o que ten que estar é nas mans da xente que fai cultura neste país. Entón, a min eso non me parece nada mal, sino ao Otero, contrario. está falando a conselleira, vale? Vou non fomentar. Sí, Otero podería contarnos unhas cantas cousas. Eu quería presentar a dúas bravas, dúas mozas que nos acompañan en todos os programas, que son as rumorosas. Chu Santiago, Lu Aldao, boas noites, rumorosas. Boas noites. Chu Santiago, que é a nosa pequena Bjork, pero é moi brava, vai descalciña pola área, por alguna razón? Para estar cómodo. Ah, moi ben, parece bárbaro. Ollo, porque sabemos neste país xa por fin que din as rumorosas. Que decides? Cando foi toda aquela movida do reitorado, que din que arderon a porta, din por aí que andabades ti e máis Jorquera, o diputado do BNG en Madrid. Que pasou aqueles días? Bueno, eu era líder estudiantil e representante estudiantil naquela época, estive nesa manifestación, pero naquela manifestación se chegaba por orden de distrito, entonces iba saindo, os primeiros que chegaban eran os que estaban máis cercanos e os de Bioloxía e Matemáticas éramos os últimos en chegar, nós cando chegamos xa estaba todo aquilo montado. Lu Aldao, que ten unha camiseta ademais de bravas, que ela customizou, chámase customizar o que se fai agora, non? Esa Lu. Mirei sendo coruñesa de toda a vida e criando tamén o mandato de Paco Vázquez, non sería moito máis normal que acabases, non sei, falando coruño, un buneno, un me piro pa'l curro, que acabando nacionalista e falando galego? Non, Coruña é moito máis que iso. Coruña somos todos os que facemos. Eu son nacina a Coruña, son unha persoa que son orgullosa da orixe que teño e todo o contrario, ser da Coruña non significa que teñas que ser de ningún título en concreto. Eu son nacionalista, son galego falante e son unha persoa moi orgullosa das miñas raíces coruñesas. E anda de parranda e dorme de pé, como di a canción. Bueno, cando fai falla tamén. Cando fai falla tamén. Agora teño poucas oportunidades, pero antes sí. Quedoume outro día de preguntarlle a Pepe Blanco canto tempo facía que non saía de farra. Bueno, vostede farras todas, non perde unha, Non, deso nada, é traballo, é traballo. Está ben. Por certo que algo que lle terán comentado, e logo falaremos do aspecto dos seus compañeiros dos compañeiros varóns de corporación, vamos, de goberno, non? Pero falase moito do seu bo gusto para a roupa, pero din que en realidade é a súa nai a que lle merca a roupa. Bueno, en parte é certo.
pero non é que me merque ela a roupa. A miña nai axudoume a ter o gusto que teño e é certo que me acompaña cando vou mercar a roupa. E se non teño oportunidade, ela sabe máis ou menos cal é o meu gusto, entón sabe onde atopala. Estas imaxes son de Nova Galega de Danza, un grupo realmente interesante, pero hai a polémica de que pasa con Rei de Viana, de que vostede foi un pouco a responsable, non sei se dicilo en dúas palabras, de cargarse Rei de Viana. Si queres decirlo así. Que opina a súa nai, por exemplo, deste asunto? A miña nai non ten ningún problema, está completamente de acordo. A miña nai é unha persoa que ten 76 anos, pero de ideas moi modernas e moi abertas. E miña nai, igual que a min, pensa que hai moitas cousas que facer na danza neste país, pensa, ademais, que co orzamento que se mantiña o Ballet Galego Rei de Viana se poden facer cousas moi diferentes e é o que se pretende abrir un pouco cara a outros ámbitos, cara a danza contemporánea, cara a outro tipo tamén, sin desbotar en ningún momento o baile tradicional, pero tamén facendo outra serie de cousas. A máis a danza contemporánea faise mesmo nos garaxes cando saímos dos coches que está outro pegado que hai que meter o seu corpo así, non? Un pouco danza contemporánea, pois así, non? polo menos, te moves un pouco. Falou vostede, conselleira, de que neste país temos unha enorme débeda coas mulleres. Está cuantificada canto lle debemos a cada unha? En algúns casos, sí. Por exemplo, a Universidade de Santiago débelle 400 anos, imagínate. 400 anos. Non é unha broma. Esos son atrasos, Esos son moitos non o atrasos. doabe. Como poñamos os intereses, vai a cousa moi facilada.